Os empresarios xogan co noso futuro e coa ilusión de miles de gandeiros. Os supermercados utilizan o leito como un produto de reclamo, vendendo o máis barato incluso que é unha simple botella de auga. Utilizan o noso sacrificio no seu beneficio, sin importarlle o máis mínimo acabar con nós. E todo isto ante a total pasividade dunhas administracións que demostran día tras día o pouco que lles importa a gandeiría, o pouco que lles importamos os que vivimos das vacas. Xa que estas seguen tendo o pesebre en Galicia e os tetos en Madrid. E como dicía Castelao, que non lle dá de comer a unha vaca non ten dereito a muxida. Levamos a gravidade do noso problema e se esperarán en buscar solucións. Pedimos o compromiso da industria, da distribución, da Xunta, do Ministerio, dos consumidores, de todos os que poden facer algo pola repita dentro dos meses. A gandería, principalmente en Galicia e concretamente o Mazaricos, ten que ser un asunto de Estado, que require o esforzo e o compromiso de todos. Se non cuidamos o sector primario e permitimos que os gandeiros desaparecen, o rural